Menos coches e máis cidade foi o título elixido para a charla ofrecida por Fernández Lores a alumnos do mestrado de Deseño Urbano da Universidade da Sorbona. Durante hora e media, o alcalde explicou as medidas adoptadas en Pontevedra para devolver o espazo urbano aos cidadáns. Por lo tanto, hay que hacer un proyecto global, que lo dijimos al principio, de toda la ciudad. Todos somos iguales en la ciudad. Recuperamos el espacio público, calmamos el tráfico en toda la ciudad, mejoramos la calidad urbana en toda la ciudad. Tenemos que extender la calidad urbana a todos los sitios, porque si no la gente toda querrá vivir en el sitio de más calidad urbana. Y eso encarece, expulsa y hace diferente la ciudad. Y la clave es hacer una ciudad democrática para todos. Lores lembrou a importancia de coidar o medio ambiente urbano, que é onde pasamos a maior parte do noso tempo. Los humanos vivimos casi el 70% en las ciudades y vivimos el 90% del tiempo en las ciudades. Por lo tanto, tiene muchísima importancia el medio ambiente natural, pero creemos que hay que fijarse más y dedicarle tiempo al medio ambiente urbano, que es en donde realmente viven las personas. Os alumnos amosáronse moi interesados en coñecer os detalles do proxecto. Eran alumnos moi interesados, hubo unha grandísima participación posterior á conferencia, conocendo detalles precisos de cal é a valoración dos cidadáns, como se fai a participación ciudadana para implementar medidas de recuperación do espacio urbano, que se fai cos aparcamentos, cales son os resultados desa recuperación dunha cidade para as persoas, non? O alcalde pontevedrés resaltou a importancia de despertar interese sobre os modelos urbanos nos máis xoves, xa que son os que construirán as cidades do futuro. Ao final, a xuventude é o futuro, non? E son os probablemente futuros gobernantes, non, das cidades, non? E entón, profundizar en estas cousas é positivo. O 75% de habitantes do mundo vivirán en grandes áreas metropolitanas ou en cidades. E iso preocupa moito, non? Os diseñadores do futuro das cidades, non? Tamén se amosou orgulloso de que Pontevedra se teña convertido en referencia a nivel internacional. Gústanos debatir e gústanos dar a conocer o que fixemos entre todos os pontevedreses, non, durante moito tempo, porque é un tema que está sendo motivo de interés por parte de moitísima xente en todo o mundo, especialmente xente relacionada co diseño urbano, xente relacionada coa responsabilidade de gobernar un municipio, xente de grandes cidades, de medianas cidades, porque é moi importante o que fixemos en Pontevedra, porque é un proxecto que, aínda que non está rematado, aínda quedan moitas cousas por facer, é un proxecto que ten uns resultados positivos e xa leva máis de unha década de evolución, non? E iso non é normal nas grandes cidades, onde se tomaron, ao mellor, incluso antes que Pontevedra, algunhas decisións de peatonalizacións parciais, pero non ten que ver cun modelo holístico, integral, de todos os aspectos da vida cidadana, non? A clase maxistral formou parte das actividades desenvolvidas por Fernández Lores en París con motivo da súa participación no Fórum Smart City, que se clausurou esta tarde.